Nos non vamos a tragar e vamos a demostrarle a patronal de Ourense que somos quen de paralizar o sector. O noso objetivo é paralizar a automoción, como ben acabo de decir, porque tamén as patronal, a patronal de Ourense, a TAB e a Cauto, que son as que son mayoritarias na patronal, son as que máis teiman por traballar os sábados. Xa temos constancia de que hai empresas moi importantes, como Rodríguez López, con un número de bastante significativo de traballadores que van a parar. Toyota tamén nos comunicaron que iba a parar, Autogal, a Persa, Chapistería San Cibrao e hai unhas cuantas máis. Despois, en función das forzas que teñamos, porque mañá ás 6 da mañá quedamos emplazados todos aquí na Casa Sindical, pois seríamos quen de facer, como se dice, convocar dous piquetes e incluso si tuviéramos xente, pois non estaría de máis intentar, por lo menos, paralizar Gestamp. Despois de 4 anos de negociación, na que, en principio, íbamos conxuntamente, comisións, UGT e nos decidimos, o 21 de abril de 2015, rachar a negociación, o sea, levantarnos da mesa, porque eles incumpliron o que sempre habían dito nas asambleas de traballadores, que o tema dos sábados para nos era intocable. Víamos que corríamos o risco de que en calquer intre comisións e UGT podían asinar o convenio sin nos enterarnos de nada. E decidimos convocar 2 días de folga. Os sindicatos españois están na súa liña, de feito, nos, cando convocamos a folga, lle fomos a levar a convocatoria para que se sumaran, inda que sabíamos que era perder o tempo, pero para guardar as formas. E por parte de comisión se nos dixo que eles xa tiñan decidido asinar o convenio. O responsable do UGT nos dixo que estaban mirando, pero que non lle parecía procedente, porque o tema que, bueno, que as relacións coa patronal que xa eran hostiles e demais, bueno, que íbamos a soliviantar a patronal, que é un tema que eu, de verdad, que me deixa anonadado.